Pues en Compostela celébrase unha manifestación convocatoria de Sanidade Pública e estamos con Luís Meixide. Vos vindes de Chantada. De Chantada. Que problema tendes en Chantada? Bueno, en Chantada, como na maioría das vilas, falta de médicos de familia. Hai momentos, temos un punto de atención continuada ali e hai momentos que incluso en urgencias nin hai médico de urgencias. O sea, non se cubren as baixas laborais nin vacacións. A veces hai, fai anos teníamos 7 médicos, ahora temos 2, 1, 3 máximo, e así estamos. Non temos pediatra, e bueno, cada paso peor, cada paso peor. Dende cando estades así? Bueno, nos creamos unha plataforma veciñal precisamente para protestar por a situación que temos en Chantada, pero a situación cada paso peor, o sea, vimos acumulando, non sei, xa desde fai 6-7 anos, cada paso peor, peor, hasta que chega un momento que é insoportable, insoportable. Tivestes algunha notificación da Xunta, tivestes algunha noticia, alguén vos quixo recibir, vos quixo... Ben, nos fixemos varias concentracións, salí, mandámoslle un escrito xerente da área sanitaria de Lugo, non tuvemos contestación, presentamos unha queixa na Valedora do Pobo, aí si hai contestación, que tiña que darnos a información ao Sergas, non lle deu nin a Valedora do Pobo, dice que vai volver a reclamar porque hai a obriga de que nos teñen que contestar. O noso escrito que presentamos que hai un desfase de xente que se cancelan citas, tardan 15 días en dar unha cita para ir ao médico de cabeceira, o sea, é insoportable. Insoportable, entonces por eso non nos queda máis remedio que mobilizarnos. Fixemos xa 2 concentracións, unha manifestación, temos máis de 3.500 firmas recollidas nunha poboación de 8.000 habitantes, que creo que é significativo. Moi ben, moitas gracias, Luis. Nada. Vos vindes de... Nos somos de Pediatras e Matronas Xa, é unha asociación que comprende, bueno, loita polos dereitos dos nenos de toda Galicia, bueno, polos pediatras e polas matronas que non temos. Que área recolledes en Galicia? Todo Galicia, toda Galicia. Nos concretamente, eu en concreto vivo en Fisterra, de feito, bueno, fun encargada o ano pasado en defender a iniciativa legislativa popular que se presentou no Parlamento de Galicia. Que pasou con esa iniciativa? Pasou que, abusando da súa maioría absoluta, o Partido Popular fixo caso omiso totalmente o que estaba plantexando a cidadanía, botando culpa e dicindo que era algo partidista cando non é certo. Non somos unha asociación, somos apartidistas, como moitas outras plataformas e outras asociacións, e o único que loitamos é polos nosos dereitos e polos dereitos dos nosos fillos. De feito, unha das cousas que lle dixen, e foi verdade, foi que, bueno, eu non pertencía, non milito a ningún partido político, eu simplemente defendo o dereito da miña filla. Defender un dereito é política, claro que sí, pero os dereitos hai que defendelos, independientemente de quen goberne. Pero eles simplemente abusaron da súa maioría absoluta, dixeron que non tínhamos razón, que a sanidade galega estaba estupendamente, e xa está, non escoitaron ningún outro dos nosos argumentos. O caso de pediatría é especialmente grave, porque dende cando empezou a verse o deterioro e a carencia de atención pediátrica, especialmente no rural? Pois mira, creo que cando se empezou a ver, non é que non estuvera mal antes, foi a partir da pandemia. Aí foi como un barrido, donde empezaron a desaparecer pediatras, donde, bueno, que xa era verdad que a tónica habitual era non cubrir baixas nin vacacións dos pediatras, pero, bueno, sí que é verdad que, bueno, máis ou menos, pois se iban collendo, a veces, 2 ou 3 concellos, un pediatra, alternando e tal. Que pasa? Despois da pandemia, isto foi como un barrido que se fixo, e foi donde empezamos, de feito, foi donde xurdeu a nosa asociación. Que pasa? Eles están sempre co tema de que non hai pediatras. Primeiro, non é verdade. Cando as plazas MIR se convocan, nin siquiera se ocupan todas. Segundo, na sanidade privada si hai pediatras, polo tanto, non é que non haxa, é que non se dan as condicións que se debe dar na pública. E despois, claro, tampouco se incentiva, despois aos que están na zona rural, ademais non se aplican medidas de discriminación positiva, polo tanto, se priorizan as cidades porque para a Xunta de Galicia é máis importante o número que a xente. Entón, se les dicen que están cubertas non sei cantas plazas, claro, contando coa poboación que, por exemplo, pode ter Coruña, se extrapolamos a poboación que pode ter, por onde vivo eu, por exemplo, Fisterra, que é un concello de menos de 5.000 habitantes, evidentemente, claro, hai moitos menos nenos en Fisterra que en Coruña. Significa eso que miña filla ten menos dereito que un neno da Coruña? No, tengo os mesmos. Eu pago impostos exactamente igual que a xente da Coruña, pero a Xunta non é capaz de aplicar co que ten medidas de discriminación positiva nin de resolver o problema. Eles simplemente dicen non hai e xa está, pero eles son os encargados de resolver o problema.
nos temos que exixir os nosos dereitos. Moi ben, moitas grazas. Estamos con a plataforma en defensa da sanidade pública da Barbanza. O teu nome? Marían Rodríguez, son a voceira da plataforma. Marían, que pasa no Barbanza? Pois no Barbanza pasa que, como nos pasa moi, pois que non vivimos cerca da P9, estamos aínda peor que os que viven cerca das cidades, non? Por exemplo, onte salía o conselleiro dicindo que se crearan non sei cantas plazas novas en atención primaria na nosa zona, pero non conta toda a verdade. A verdade é que estas plazas nas que asente a cada plaza en propiedade, asente que a cada plaza en propiedade xa está na zona ou se move dentro da zona. De feito, como resultado desta nova posición, nos centros de saúde de Ribeira quedan con menos 4 médicos de familia e menos unha pediatra. Por que? Unha das plazas de pediatra, de médico de familia de Ribeira non a quiso coller nadie e a outra persona que colleu plaza se sabe que non se vai incorporar. Entón, o resultado é que temos menos médicos de familia no centro de saúde de Ribeira que antes da solución desta oposición. Dende cando estades manifestándovos? Dende cando empezastes a movilizarvos porque pensabades que isto iba en picado? Nos constituímos no 2011, a raíz de que querían privatizar o servicio de diálisis do noso hospital comarcal. Temos que decir que conseguimos paralo. Con respecto a diálisis tamén tuvemos un momento en que só funcionaba luns, mércores e venres e moitos dos pacientes vulnerables tiñan que vir a Santiago, conseguimos que abrira martes, xoves e sábado. E nacemos un pouco por os problemas co servicio de diálisis e ao final estamos agora tantos problemas do hospital comarcal, porque os hospitais comarcais sempre son os grandes olvidados, non? E os problemas da atención primaria. Agora estamos con unha campaña con respecto ás listas de espera das segundas consultas, das revisións. Por poñer un exemplo, esas listas de espera non as teñen que publicar. Hai un BOE que non lle obliga a facelo. Eso fai que dúas veces ao ano, cando teñen que publicar as listas de espera, para mellorar as listas de espera, priorizan as primeiras consultas sobre as revisións. Cal é o resultado? Que a ti te pode ver o trauma en 3 meses, te dá un tratamento ou te pide unha prova, e a revisión no noso hospital, en traumatología, en oftalmología, en ginecología, tarda máis dun ano. E en medicina interna hai pacientes que levan esperando máis de 2 anos por unha revisión. Nos queremos visibilizar ese problema. As listas de espera de segundas consultas tamén son listas de espera. E a pregunta do millón, tivestes algunha notificación da Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia sobre as vosas reivindicacións? Por exemplo, fixemos unha solicitude a través do portal de transparencia pedindo que nos informaran das listas de espera cando se tardaba para unha revisión nas distintas especialidades da nosa área, e a contestación foi darnos un copia pega do BOE dicindo que non teñen obligación. Que iso é falso, non teñen obligación a publicalo 2 veces ao ano, pero nos como personas individuais que vivimos neste país temos dereito a pedir información que se nos dea. O sea que realmente estamos pendiente agora de facer unha recurso de alzada, porque esa contestación non xa sabemos que non é obligatorio que as publiquen, pero se nos pedimos información sí que teñen obligación de contestar a esa pregunta. Efectivamente, existe a lei de transparencia e os dereitos dos doentes e dos usuarios. Dos usuarios, das cidadáns galegas e galegos. Entón, esa contestación non foi unha contestación adecuada, seguiremos insistindo. De feito, tamén mandamos unha carta á Ministra de Sanidade esta semana solicitando que modifiquen ese BOE. Pois está claro que hai que modificar a legislación nacional, estatal, para que sea obligatorio publicar todas as listas de espera, co cual a xestión ten que cambiar. Non é só para limpar as listas de espera, limpo as primeiras e as segundas son as grandes olvidadas. Moitas gracias, María. Nada. Aquí onde Compostela ven xente, a Compostela ven xente de Viveiro, Aurelio Goas. Todas, xa levo anos comigo, vinda aquí e tal. Que estamos, non conseguimos nada, pero seguiremos leitando. Cantos aniños de Deus manifestándose? Pois igual 12 ou 13 anos levamos xa. O tempo do gran xestor. O tempo do gran xestor, pois é que levamos. Que problemas tendes en Viveiro? Viveiro, todos. Viveiro, para que se dê unha idea, desde o día 22 de dicembre, do 22 de dicembre, o 9 de xaneiro, non houve ni unha consulta. Isto é
Este es terrorismo sanitario. No es, es que es el único nombre que se le puede dar. Terrorismo sanitario. Mire, ahora si quiere miramos los sergas móviles. Pide una vez. Para febrero no hay una vez. Una vez, pero para recetas, 20 días, 25 días. Las farmacias, la amiga farmacia de Cedeiro, dice, es que no podemos nosotros estar así, anticipando los medicamentos. Es que... Además, eso complica las enfermedades, patologías. Bueno, ¿qué me vaya a decir? Yo que estoy operado de un cáncer, pues... Bueno, un desastre, que no queda más remedio que ir a privada. De hecho, ahora ya se estableció un Polusa en Viveiro. Los buitres ya están, a carnada ya está ahí, pues claro, normal. O Polusa ahora coge una clínica ahí, va a poner urología, va, o ese tonto está asegurado. Muchas gracias, Aurelio. De nada. Violeta de Santiago está en Compostela hoxe e vende... Dende o Miño, dende o Baixo Miño. Dende o Baixo Miño. En Baixo Miño que tendes? Que pasou aí en Baixo Miño que sanidade pública? No Baixo Miño temos un caos. Agora mesmo está en proceso de solucionarse, pero en concreto en Tomiño tuvemos momentos moi críticos, cunha poboación de máis de 14.000 habitantes, tan só un médico en algúns momentos, coas asendas totalmente bloqueadas, as persoas, os usuarios, os pacientes. E as pacientes non tiñamos médicos, os enfermos crónicos non tiñan acceso á súa medicación para poder seguir tomando esa medicación, co cal estivemos pasando momentos moi críticos. Agora estamos en período de solucionarse, se incorporou algún médico e tiñamos un consultorio pechado dende a pandemia, que aproveitando a coyuntura da pandemia se pechou e non se volveu a abrir, porque parece ser que non cumpría os requisitos sanitarios e de seguridade que a normativa establece, cando hasta a pandemia si os cumplía, e estivemos peleando por él, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública de Tomiño, e ao final conseguimos que se reabrira, e bueno, estamos moi contentos, moi satisfeitos, pero iso non significa que a loita non continue, porque realmente a sanidade é un dom máis preciado que temos e non podemos deixar a morrer como estamos facendo. No Baixo Miño, efectivamente, levades moitísimo tempo, con moitas movilizacións populares, multitudinarias. Que pensades que ten que pasar en Galicia para que se modifique todo o que está pasando de carencia de pediatras, de problemas cos médicos, de listas de agarda? Efectivamente, como te dices, nos movilizamos moito. En Tomiño en concreto fixemos hasta velatorios e vía crucis para que a xente se concienciara do problema tan grande que teñemos, para que a Xunta nos escoite e sei que lle fixo bastante dano, non? Unhas cruces que puxemos no centro de saúde, porque o propio xerente da área sanitaria non lo dixo. Eu creo que o que ten que pasar é que ten que haber máis orzamento, nos orzamentos xerais da Xunta de Galicia, para a sanidade pública. Este ano houve un incremento, pero un incremento falso, porque realmente a inflación se queda en menos, co cal seguimos tendo moitas eivas e así non se poden contratar aos médicos e as médicas que precisamos. Co cal, eu creo que está moi ben acudir ás manifestacións, poñer as reclamacións, pero temos unha arma moi poderosa que é o voto, non? E eu creo que aí é onde temos que incidir e ver a quen votamos agora mesmo que estamos en período electoral para que esta situación toque fin por de unha vez e podamos ter unha sanidade digna que é a que nos merecemos e a que queremos. Moitas gracias. Tamén estamos con Vicente. Que pasa en Monforte? Bueno, en Monforte, bueno, a parte da primaria que temos unha falta de médicos moi importante, por exemplo, no hospital, no centro de saúde, hai veces que temos solo un ou dous médicos de 12 que tiña que haber, pois no hospital tamén faltan moitísimas especialidades. Por exemplo, estamos sin digestivos, sin rehabilitadores, falta unha psiquiatra, entón cada día está peor e cada día quitan máis especialidades. Ahora están a punto de subilarse algún radiólogo, entón non sabemos se van cubrir ou non. Entón, bueno, está moi deteriorada, entón por eso estamos aquí, para intentar que mellorar isto, a ver se o día 18 cambia un pouco a situación. Dende cando está activa a plataforma? Canto tempo levades manifestándovos para exixir melloras? Pois a plataforma probablemente desde antes do 2013, sí, levamos moito tempo xa loitando por isto. E tivestes algunha comunicación da Consellería de Sanidade
Pois un dos anos que organizamos unha manifestación en Monforte, porque en Monforte xa se organizaron tres manifestacións grandes, bastante importantes. Nunha delas viñera o señor Feijóo a decirnos que non nos iban quitar a área de Monforte e ao final quitaron igual, o sea que mentiunos descaradamente ese día. E además temos grabacións nas que di que non, que non, que a área sanitaria de Monforte seguirá, Monforte seguirá tendo área sanitaria, e despois ao pouco tempo xa quitou, vamos, xa, que eso foi o peor que lle pudo pasar a Monforte, a perda da área sanitaria foi o peor, porque antes tiñamos un presuposto para o noso hospital, agora xa non temos presuposto, o presuposto é para o Lucus, para o Lucus Augusti, e desde ali xestiona tanto o noso como o de Burela, e para os comarcais a perda da área sanitaria foi o peor que lle pudo pasar. Gracias, gracias a vos. Esta tía que acaba de decirnos que quere falar, que quere decir como está a sanidade en Santiago. A sanidade en Galicia está fatal. Eu xa lle vou expoñer un problema que eu teño. Unha persona enferma de cáncer, falta un pulmón e ora. Na última revisión encontraronlle no outro pulmón que lle queda unha cousa, eu non sei o que cousa é, e mandanlle facer un tá con contraste desde o mes de julio, estamos a febreiro deste ano e non hai tá. A que esperan? A que morra? E despois, olles os políticos, que a sanidade é a mellor de España. A mí me importa unha mierda, hablando mal en plata, que sea de la mejor de España. A mí lo que me importa é isto, porque pago impuestos para que me atiendan. Entende? E unha persona así, usted se cree que unha persona con unha sonda 7 meses para operarla de próstata, cada 15 días sin urgencias, por las infecciones que sé eso, y luego lo oyes, que está, que es una maravilla. Es que estoy indignada, indignada estoy, y no hacemos nada. Se echan a la calle para la amnistía. A mí la amnistía, que la resuelvan los que la tienen que resolver. A mí me preocupan los problemas cotidianos de la gente. No me importa la amnistía. La amnistía es de los jueces y de los políticos. Y los políticos, si los elegimos, será para que nos gobierne lo cotidiano. Yo no estoy la alta política. Se echan a la calle por la amnistía y no les importa ir a Madrid y llenar las plazas. Lo que tenía que estar aquí toda la gente. ¿Vos sois de qué plataforma? De Enfermeiras a por Todas. ¿Y de dónde? ¿En qué área? ¿Qué área? Toda Galicia, faltanos Ourense, estamos en todas las áreas sanitarias. ¿Qué reivindicados? Bueno, a defensa da sanidade pública, a mellora da calidade asistencial, reclamar os nosos direitos, que fai moitos anos que nos los arrebataron e queríamos recuperalos. ¿Estades facendo algún tipo de movilización e dende cando estades activas? Dende finais de abril do ano pasado. Alguna resposta por parte da Administración? Non houve resposta a ninguna das nosas peticións. Negan sempre as cousas, din que todo está ben, e non é así, senón as enfermeiras de Galicia e os sanitarios non estaríamos a protestar seguido. Moitas gracias. A vos, gracias. Rosa Cerqueiro, do Movemento Galego da Saúde Mental, eu recibí un aviso voso no que explicaba desas razóns polas que estabades participando e animabades a xente a participar en Compostela nesta convocatoria de xo sanidade pública. Por que animabades? Conta, aquí. Sí, bueno, hai moitos motivos, no comunicado puxemos os que nos parecía máis importantes, por resumir. Pois por moitas razóns, porque seguimos tendo unha saúde mental, unha atención á saúde mental de segunda categoría, porque faltan moitos recursos humanos, recursos materiais, falta un modelo máis ético que dé unha atención digna ás persoas que sufren un problema de saúde mental. Levamos así anos, xa denunciábamos que cando no cambio de goberno, 2009, había un plan galego de saúde mental que podía ser mellorado, pero que co novo goberno daquela se paralizara, e estivemos anos e anos sin ningún plan director, sin un liderado que dixese por donde había que ir na atención á saúde mental. E, bueno, daquela, e por tantos anos de desleixo, estamos na situación na que estamos. Levamos anos participando nesta manifestación para insistir que queda moitísimo por facer.
¿Qué medidas habría que tomar para ter unha boa atención á saúde mental? Pois a primeira medida é tomarlo en serio realmente, velo como un problema da sociedade, na que os problemas de saúde mental son como a cara máis visible, unha das caras máis visibles que temos un problema como sociedade, entón faría falta maior transparencia e maior participación, que se poñan as pilas, que reúnan a todas as persoas significadas para elaborar un plan que conte, sí, con máis recursos de persoal e materiais, pero non solamente de eso, fai falta un novo modelo, que inclúe un modelo ideolóxico que escape do modelo biomédico, polo cual o problema de saúde mental é como descontextualizado e nada ten que ver os factores que nos están afogando. A sociedade tal como está planteada agora nos enferma. Por último, despois da pandemia houve un deterioro enorme na saúde emocional e mental dos cidadáns. Isto de alguna forma incrementa o problema que ten a sanidade pública, tanto en atención, pero tamén a nós mesmos a hora de pedir axuda. Claro, a pandemia veu a empeorar algo que xa estaba moi empeorado e ademais, coante a falta de recursos, pois como o resto de especialidades médicas, nos colleu nunha situación de afogo. Entón sí que aumentou o malestar, porque as circunstancias eran especialmente graves, pero que xa había, e nos colleu cunha sanidade moi endeble. Non polo compromiso profesional, precisamente, pero sí pola estrutura e a organización que existía. Rosa Cerqueiro, grazas. Estes mozos que están aí, mozas que están por aquí, son de Modepen. Sí. Que é Modepen? É o Movemento Galego en Defensa das Pensións e aos Servizos Públicos. Por que estades hoxe aquí? Home, é evidente. Por defender a sanidade como un servicio básico para a sociedade. Pero sanidade pública e universal. E opoñernos ao que están facendo de privatizala. Simplemente queren a sanidade como un elemento de beneficio para empresas privadas e non para a xente do común, que son os que realmente ya estamos pagando e ademais nos temos que servir dela. Vos que xa tendes unha edade, nos vamos a collendo rumbo, pero vos xa tendes unha edade. Sí. Notades un deterioro na atención primaria, na atención á vellez? Sí, sin duda, vamos a ver. Atención primaria, algo que tiña que estar, que é básico para ter un servicio de saúde adecuado, para evitar a saturación dos hospitais, tiña que ser xa atención inmediata. Están dando vez para poder ser atendido por un médico cabeceira a 15 días, que ao mellor cando vas xa che pasou a doenza que tes. Polo tanto, as persoas maiores, que son precisamente os máis afectados polas patologías que temos, pois necesitamos unha atención a parte de tela máis rápida, máis inmediata, e tamén temos que ter, pois, polo tipo de enfermedades, pois temos que a miúdo estar en atención sanitaria. E logo preguntábame da atención aos maiores, o exemplo das residencias, algo que é brutal. É precisamente unha atentada á dignidade das persoas maiores, porque se lles está roubando o ter unha vellez digna neses centros, que o único que son almacéns donde meten xente que lles paga a final de mes unha boa cantidade, pero que teñen unha atención totalmente deficitaria. E dai os conflitos que está habendo, incluso coa propia inspección da Xunta, non? Que hai problemas aí. Non? E nos estamos denunciando permanentemente esa mala atención das residencias. Ahora mesmo estánse empezando xa a recepcionar as primeiras residencias que Amancio Ortega donou á Xunta, feitas en terreos que son dos concellos, ou sea, de todos os cidadáns, e logo van, ellos dan a unha empresa privada para que se beneficie do que os demais fixemos, e os que os demais pagamos. Van a cobrar por uns servicios que non dan, por unha atención que non dan, vanlle cobrar unha cantidad que moitas familias se ven abocadas o mellor a empeñarse para poder dar atención nun centro deses. Polo tanto, pedimos que os centros de atención
os maiores sexan de titularidade pública e atención pública. Nada de privado. Que haxa centros privados, que haxa os que queira. Pero os gobernos, a Xunta, o goberno estatal, os gobernos das comunidades, porque están todos en paralelo, aí non hai diferencias, teñen que dar un servicio de atención ás persoas maiores adecuado en cantidade, en tempo e en atención. Moi ben, moitas gracias. A ver, esta xente de Ribadeo, por que estades hoxe aquí en Compostela? Pois estamos en defensa da sanidade. Estamos en defensa da sanidade, che vou a contar un caso personal, non me vou a ir polos cerros de Úbeda. O meu home ten cáncer de próstata. Para solucionar o do cáncer de próstata, estuvemos 3 meses e iso que íbamos por urxente. Ahora, despois de operado do cáncer de próstata, non saliu todo, que non saliu a cousa moi ben, hai que seguir. Bueno, estamos esperando un mes para que nos den en oncolóxico unha cita, cando eles non saben nin hasta onde está extendido. Entendes? Porque se me dices, bueno, está extendido isto, vale, pero non sabemos hasta onde está extendido. Cando nos den cita, mellor xa non estamos. Pois por iso temos que defendela. A parte de que a riqueza que temos neste país, a sanidade, ¡ay, qué susto! A sanidade e a educación. Para min son 2 cousas básicas. Sanidade e educación. A sanidade pública é un dereito para todos. Eles están a privatizando, porque agora a maioría da xente están a derivando a privada. Incluso en Viveiro, Pulusa, puxo un centro. A xente, en vez de atendela onde a tenen que atender nos hospitales públicos, mándanos a privada. E nosotros estamos en contra deso. Estamos aquí loitando por unha sanidade pública, para todos. Santiago de Compostela, hoxe, estamos nesta manifestación de sanidade pública, pero tamén nos acordamos dos nenos e das nenas que están en Palestina morrendo asasinados polas bombas israelís. Esta manifestación que foi convocada en novembro de 2023 pola plataforma SOS Sanidade Pública está sendo unha das máis multitudinarias de todas as que se levan celebrado en Galicia. Pese ás denuncias de politización por parte do Partido Popular, moitos das plataformas que pudemos entrevistar nos explican que levan anos reclamando melloras en atención primaria, en atención oncolóxica, en pediatría,
É dicir, son moitas, moitas as queixas dos cidadáns e a indignación dos cidadáns, en concreto dunha cidadá de Compostela que se queixaba de que o Partido Popular saca a súa xente para criticar a amnistía e das cousas da casa se olvidan. Isto é habitual, estas queixas que vemos na rúa son moi habituales, evidentemente non se ven moito nos medios de comunicación. Aquí vedes que sigue saindo xente da Alameda de Santiago de Compostela, punto de partida, e no outro lado xa hai moitos minutos que o regueiro de persoas está participando de distintas plataformas chegadas de toda Galicia. Bueno, Martín, eu ti médico de atención primaria. Así é. E outra vez, aquí. Aquí, na rúa, defendendo que de todos e todas a sanidade pública é un corretor das desigualdades sociais. Eu creo que todo o mundo, sanitarios, pacientes, que é o máis importante, son conscientes do deterioro nos últimos anos do sistema sanitario público, e o que estamos exixindo é unha sanidade para todos e todas, non? E por fin a políticas planificadas que buscan beneficio para a sanidade privada, para grandes seguros e que non pensan nas persoas. A sanidade e a saúde non ten prezo e algúns querenlle poñer non só prezo, sino tamén beneficio. Dende a pandemia, sobre todo, houve un enorme deterioro na atención primaria fundamentalmente. Que é necesario para cambiar o sistema? A día de hoxe temos un problema estructural. Eu que me incorporei outra vez a atención primaria en marzo de 2020, son consciente de que cada mes que pasa a situación empeora. A precarización é importante, a falta de persoal, pero todo isto é consecuencia de políticas da década pasada, entón non hai que enganar a xente. Hai un problema estructural e as políticas que se van a ter que impulsar en caso dun cambio político van a ter que ser estructurais e imos a ter que ter paciencia, porque evidentemente o dano está feito. Agora o que toca é políticas públicas, contratación de persoal, dotación de recursos e tempo. E tempo porque o dano feito é grande. O público é servizo, o privado é beneficio. Esta é a imagen.
imaxe que tendes no Obradoiro agora mesmo. No Obradoiro, que sigue chegando xente, se estaba facendo un tapón aí na entrada, e aínda siguen chegando riadas de xente. Sen dúbida, un clamor pola sanidade pública, un clamor pola atención primaria, polos servicios pediátricos, polos servizos oncolóxicos, un clamor da cidadanía galega que unha vez máis, pide, exixe un servizo público de saúde de calidade, máis orzamentos e cambio na atención á vellez. Cambio na atención á saúde pública, á saúde mental, aos servizos dos cativos e cativas. Hoxe en Santiago continúan chegando milleiros de persoas á Plaza do Obradoiro e con estas imaxenes vos deixamos. Sos sanidade pública.